Que tal, señoras e señores? Benvidos ao momento da cociña en directo na Televisión de Galicia no Voltas co Prato. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa, cousa dos que estades na casa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Un aplauso. Que tal? Que tal? Moi ben. Ai, que bonito se pon o programa. Os ben response preciosísimo porque temos connosco o público. Un aplauso para o público. Aí está, fixadevos canta xente. Fixastesvos que me deu tempo a min a cambiarme e poñerme guapo, non como Marcial, que entrou en calcetins. Afortunadamente ainda hai clase neste país, eso é así. Bueno, supoño que a xente na casa quererá saber que é o que imos cociñar. Esta é a receita que nos trae Ana, de Budiño. Chámame Ana, son de Budiño, vou dar a miña receta que fago de lomo. Para facer a salsa, desde que se dore o lomo, nunha tarteira, botolle cebola, puerro, zanahoria e allo, unhas follas de loureiro. E deixo eso pochar ben. E despois, desde que eso está ben pochado, botolle viño blanco, doulle fuego para evaporar o alcohol. Volvo o lomo a metelo na tarteira e deixo cociñar cerca dunha hora. Despois quito o lomo e as follas de loureiro, trituro a salsa e corto en tiras, en lonchas finitas, e xa está, para comer. E xa está, porque o dixo así, Ana, xa está, e punto. Aí vedes, o lombo de porco. Esa parte tan prezada que nos gusta tanto en Galicia. Ai, Merchi. Como estás despois do día de onte? Estou tranquila. Outra pedra no teu zapato. Efectivamente, outro crollo que non podes Cañotas, superar. efectivamente. Outro desastre culinario. No. Como estás? Ben. Que che parece o que temos hoxe, lombo de porco? Gústame a receita e, ademais, creo que teño moitas posibilidades. Non digo máis. Entón, a derrota de onte foi para coller forzas? Sí, Non? sí. Vale, moi ben. Xulio, como dirían na meseta? Xulio. Que tal, Xulio? Xulio. Que tal, como estás? Mellor que Merchi. Mellor que Merchi. É que cando gañes, o sea, nótaseche moitísimo de expresión. Bueno, eso é... As chicas que me preparan. Ai, sí, seguro. Vanme movendo as cexas. No, pero é increíble porque estás feliz. Claro. Cando perdes estás, isto nada, isto non sei que, non sei canto. Bueno, que vas facer? Pois farei un raxo. Un lomo. Pero é que vexo aí que tes 350 kilos de sal. Bueno, porque vou facer sal, osiño. Con un par de kilos de sal. Está a xente na casa asustada, No. Xade, pues, No, a xente da casa... Acaban de poñer unha cara, cando viron aí non sei cantos kilos de sal... 2,5 debe haber. 2,5. Fixadevos, mira que cara de susto. Mira que cara de susto ten Hermelinda, Hermelinda está dicindo, pero que é isto? Pero que é isto, Hermelinda, verdad? Tanta sal, para que quere tanta sal este home? Bueno, pásala ao porco, aí está, pásala ao porco. Xusto, xa verá como está moi bo. Xulio, entón, vamos comezar por ti, veña, que vas a facer? Primeiro de todo vou facer un adobo. Vale. Po porco, vale? E para iso vou utilizar un poquinho de aceite de oliva. Ajá. Un poquinho de pimentón. Ai, ese pimento vermello, Mira que brillo, Sí. Que color. Un pouquiño Ten aí o xardín. de tomillo. Vedes que ten aí o xardín. Un xardín vertical, Ten un xardín aí montado. E isto todo é o adobo. Un poquinho de tomillo e un poquinho de romeo. Pero romeo vou coller este que está un poquinho máis seco. Ti a zorza como a faz? A zorza, ahora que se me ocurriu a min a pregunta, a zorza... Pois mira, eu utilizo sal. Non digo eso, digo que a zorza fala en taquiños co raxo como fan moitas partes de Galicia. En taquiños. A mí gusta máis en taquiños. Eso é un desastre. No, outro é no galla, que picas na máquina. Dedícate ao raxo. Non vou facer a receta do raxo, vou facer o lomo. O lombo. Enteiriño, vale? O lombo enteiro. Mira, entón isto que fago é mesturo ben. Ostras, parece como salsa barbacoa. Claro, verdad, queda como... No, parece o adobo da zorza, O polo adobo color, da zorza, sí. Sí. E agora que vamos facer... Vale un charcar aí. Vamos a botar un poquinho aquí. Vamos a poñer aí o lomo. E o resto vamos a poñer por encima. E agora vamos a pintar. Para que E ti non crees que será moito iso? Moito que? Moito sal? Moito adobo, moito... No, sal sí, moito de todo. Merchi. Pareceme pouca. No. Mira que chulada. A convidada cando veña máis asustar. No, a convidada non se asusta, home. Como se vai asustar? As mulleres gallegas non se asustan. Xa, asústase, xa o dixen alguna vez. Asustas os franceses, Sí, pero nós non, non. Mira. Nós non. E agora que fago? Isto hai que deixalo repousar un
par de oriñas. E para eso tapámoslo con papel transparente, deste papel film. Vale. Pois mira, que interesante isto de darlle voltas. Vamos a preguntar a Ana a ver que lle parece. Vale. Que crees? Vamos a chamar. Vamos a ver se pode vir connosco. Por favor, que pase a nosa convidada do día de hoxe. Que veña Ana de Budiño. Un aplauso para ela. Hola, buenas Ana, ¿cómo tardes. estás? Muy bien. ¿Estás ben? Sí, señor. Muy bien. Ai, mira, xa está esta Xa aquí está. pasando, xa A está. ver. Sí, selando o raxo aí. Sí, muy bien. Para que A ver. queden todos os sucos dentro e que Claro. quede ben zumento. Porque Moi ti ben. que llevo, ti como fixeches? Púsenlle un pouquiño de pementa e de sal. E de sal. E vou, sellar a carne para que quede todo o zume da carne dentro. E por outro lado vou cocer unhas pataquiñas. O sea, ti vaiche máis a idea da receita de Da Ana. miña Si, receta. vou dar... Pero Quero que darálle lle guste algún o que vou facer, voulle dar así algún toquiño de un pouco diferente, Claro, pero claro. voume arrimar a súa receita. Vale, para ganar puntos. Para ganar puntos. Para facelo ben. Para facelo ben. Moi ben. Vas a por todas para convencela e xa está. Vamos ver como lle vai a Xuli. Estaba facendo aí algo... A Mira, ver, empaquetú. Claro, Mira, empaquetú aí cubrilo o lombo. con... Este xa é todo moi moderno. Ves, Ana, xe decía eu. Claro, claro. Xa empezamos Pero mal, está non? ben. No, mal non, que a mí me gustan as Mira que- cousas así modernas. Pero mira que colorciño ten. Sí, sí, moi Así bon. vai collendo... Mira, ten un poquinho de tomillo, un poquinho de romeo, un poquinho de Que lle botas? pimentón e un poquinho de aceite. Vale? Sí. E simplemente ahora que collo adobo aí un par de oriñas. Deixámoslo repousar e despois vimos facer unha camiña de sal, xa vas a ver que é moi Moi ben. sencillo. Moi ben, pois sí, sí. Moi ben. Bueno, Ten ti boa que ti pinta. como ves? Eu vexo ben. Velo ben. Eu vexo ben, hai que ver o final. Ti queres probalo. Hombre, Por certo, temos que recordar á xente da casa, que seguramente non está vendo a xente, que pode chamar ao programa. Home, claro. Claro, a Teñen xente... que chamar. Ten que chamar, é dicir, sí. a ver, que pois temos de todo hoxe aquí no programa, teñen que comentar a receita. Claro. Igual que a ti, se che gusta ou non, pois a xente da casa que chame. Que chame e que para nos comente. comentala. E ademais, xa sabes que repartimos cartos. Tamén, sí. Andamos sempre repartindo. A nos É gusta. unha suerte. É unha sorte, sí, verdad? Se chamar aquí é unha suerte. É que che Sempre reparte... levas a... Claro, pois vamos dar 50 euros primeiro e 50 despois, vale? Para a xente que estades na casa. Moi 50 e ben. 50. A ver que fai xo. Pois ahora estou cortando as verduriñas, vou utilizar un poquinho de zanahoria, unha cabaciña, un poquinho de cebolleta, uns tomatiños cherry e un poquinho de allo. E vai ser a guarnición que imos utilizar. Isto é da horta, É todo da horta. Ti tes horta, Sí, sí. Ana? Non, Non? Non. Me gustaría che ter. sí, Sí. pero dá moito traballo. Sí, demasiado, verdad? É verdade, A ver, sí. bueno, tampouco uns tomatiños e uns pimentos tampouco. Sí, sí. Non, Sí, hombre, Sí. eso non é fácil, sí. non dá moitísimo traballo. Pero bueno, hai que estar, Hai que estar, eso é pendiente deles. Hai que estar Eso, todos os días. claro. Sabes con que vou saltear, cañotas? Con que? Con aceite hoxe, Que gracioso és, non con manteiga, non? Claro. Normalmente é que lle bota manteiga a todo. De eso nada, non lle boto manteiga a todo, que... Creo. É o señor da manteiga. Nada, de eso nada. Pois Sí, eu é o señor ponía da que eu manteiga. vexo non lle vin, Ai, sí, digo cheo que sí, Que sí, bueno, Vente, todos va- os días non vexo, Vamos pero- con vamos con Sí, Merche. a ver, Vamos, é máis que nos tradicional, conta a ver Merche. que... A ver, Merche. Ai, mira como se logra o lomo. Lomo Míralo. selado, xa lle botei nese aceite, a cebola ben picadiña, e voulle botar tamén 2 dentes de allo. Vale. Que se parece, Ana? Ben. Vamos ben? Vamos ben, claro que vamos ben. Vamos facer ese trozo. Vais a gustar? Eu penso que sí. Eu penso A ver, que me así vai de gustar. primeiras, Que? que pensas ti que che vai gustar máis? Así de primeiras, solo Así a- de primeiras e de merche porque se asemella máis ao que fago eu. Claro. Pero bueno, nunca. A cousa moderna tamén está rica, hai que probarla. Vamos lle preguntar, Hai que temos probarla. xente de Neda que nos está chamando para preguntar sobre a receita. A ver, Maite de Neda, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Maite, que, gusta o lombo de porco ou non che gusta? Gusta. E como che gusta a ti facelo? Pois casi como a receta de Merche. A de Merche, É tradicional. ves? O sofrito ese que É estás é moi vendo, verdad? tradicional. Ese é o que che gusta, verdad? Sí. A ti o de Xulio non che vai a idea, verdad, como a él? Mira, que mira, ven a ver A aquí cuestión como é che. probalo, Bueno, pero podes vir ao programa se queres algún día probalo. A calquera hora me apunto. Home, si, ó, ti queres máis de carne, de peixe? Son máis de carne. Ves? Pois mira, hoxe é o programa para ti, Hoxe Dios, está... que pena. Hoxe está... Bueno, pero tens que vir un día, vale? Vale, Veña, un bico para ti e para Neda, un bico enorme. outro para vos. Chao, chao, adiós, adiós. Chao. Bueno, vamos a pedir que te sentes. Moi ben. Bueno, acompañarte. A sufrir un pouquinho. A mira. sufrir un Senta aí pouco. ao lado da Hermelinda. Aí, Ah, moi donde- ben. Hermelinda, deixe sitio aí ao lado da pandereta. Aí.
Aí. Moi ben. Moitas gracias. Tamén se podedes mandar unha peza se queredes, non hai problema eu ningún. non sei. Ela sí. A ver, Xulio. Bueno, pues xa teño todo, eh? Xa tes todo. Mira, as ceboletas picadiñas, Vale. o cabaciño e a cenoria. Vale. E agora vou picar picadiño un poquinho de allo. E cando ti me deixes, empeza a saltear. Ah, vale, pero isto todo é o que acompaña, non? Esta vai ser a guarnición. A guarnición toda. Sí. Porque Eso está aí macerando. eso está aí macerando. Macerando. O ideal é que macere un par de 2 horas. horiñas de macerar. Dúas horiñas de macerar. Pasa que na televisión aceleramos o tempo. Aceleramos o proceso. Sí. Vamos Pero a ir. escoita, isto o ideal é maceralo na nevera. Pero Vale. para facer este plato é mellor sacalo media oriña antes da nevera. Vale? Ah. Sacalo media oriña antes da nevera para que a tempere. E así absorba mellor o sal. Pero porque senón que pode quedar este como a nevera que lle deixa moitas veces a neveira así ese frío, non sei, o sabor. No, porque se vai cociñar no forno. Xa, pero para que tempere, vale. Para que Moi tempere ben. solamente. Eu o que ti digas, ti mandas. Por certo, aproveito para lanzar a primeira pregunta, vale? Como lle vai chamar Merchi máis ben ao tomiño? Vale? Ten un nome especial na súa zona. No Morrazo son así. Entón, como lle vai chamar Merchi ao seu tomiño? Apunten, Esa vale 100 mira como euros, mira. esa Non vale me 100 poñas euros. mala cara, Non me poñas mala cara, De toda a vida, que de toda a vida. De toda a vida lle chamastes así. Sí, incluso hai un grupo de gaitas, Tromentelo, incluso hai un grupo de gaitas Xa o dixetes, ali por si que se acaso. chama Tromentelo. Sí. Claro. Bueno, pues mira, pareceme perfecto que estás cociñando. Parece... Mira, estou facendo... Primeiro selei a carne, cun Vale. pouquiño de aceite. Nese aceite estou facendo a cebola co allo. Por outro lado, vou facer tamén patacas cocidas para acompañar a carne. Oh. Vale? Aí cando este ben pochadiño, podemos engadir a carne. Faltache algo. Que se faga o lomo, sí. Solo che falta que se faga o lombo, non? E despois saltear as patacas con pouquiño de manteiga. En serio xe vas a ser tía da manteiga? Sí. Bueno, este programa cada Xa día... que gaña unha vez, outra vez vamos a intentar. Cada día a xente está peor neste programa. Estás falando de mí. É de verdad. Ponte a saltear, anda, fai algo, que levas dándolle voltas, non? Estaba escoitando do Promentelo, que é moi interesante. O do que? O do Promentelo. Ah, vale. O do? Promentelo. Promentelo, dixo. No! Como é? Como é? A ver, dillo, por favor. Tro, con T. Tromentelo. Tromentelo. Ah, pues De eso. tomillo. É Tromentelo. o que dixen. Promentelo. Pues eso quería decir. Tromentelo, veña. Bueno, saltea aí. allo, ceboletas, cenoria e cabaciño, vale? Vale. Moi ben. E a isto, por se non colle sal suficiente a carne, vamos a botar un poquinho de sal, vale? Ben. Non vai ser que quede Sí, non soso, vai, con non 2 vai ser kilos. que de sosiño. Claro, isto, ahora salteámoslo, Moi ben. Carne ao forno e verduras E salteadas. verduras salteadas. Eu voulle E botar ahora que se vai viño. apochando E tranquilamente. ti crees que isto chegache para gañar? Por lo menos para merendar, sí. Bueno, vale. E Merchi, a nosa queridísima Merchi, con que cree que vai gañar? Co viño. O viño. Boteille un bo chorriño de viño branco. Xa. Deixamos evaporar, aí mira, ves como está fervendo, está evaporando o alcohol. E así lle botamos o caldo de carne. Vale. Outro bo chorriño de Claro, caldo así de ti carne. polo menos estás te asegurando de que haya onde mollar. Xa Imos intentar facer unha salsiña rica. Loureiro e o Loureiro. tromentelo. Teño aquí un pouquiño, pero había unha plantiña de tromentelo super chula. Que pasa? Onde está? Roubouche isto? Trae pa aquí, anda. É unha roubei, é unha roubei. En el roubei. Son o encargado do xardín. Son o encargado do xardín. Tromentelo, Collemos un pouquiño Moi ben. e botamos de aí tamén como aromático, vale? E deixamos que se coza a lume aí medio durante 35 minutos máis ou menos. Tapado. Moi ben. Imos ver un vídeo, agora, mentre ti deixes facer eso, imos ver un vídeo que non sei agora que penso se o vídeo é sobre lombo ou sobre sal, porque levamos todo o programa falando de sal e de lombo de porco, que non sei, pero bueno, en calquera caso, que mo resolva, como sempre, Galicia. O lombo de porco normalmente a plancha, o rebozado xa está moi rico. Pues me gusta frito, la verdad, pero muy poquito cocinado. Estilo guiso, mechado. Aí sí que non. Si vamos moi a prisa, fago a plancha. Con as paterquiñas xa sexan cocidas ou asadas ou fritas. Ou un arroz en blanco. Rascadito de por fuera, que quede crujiente por dentro, por fuera y por dentro jugosito. Non os poño a comelo. Non son moi amigo do porco, eu a ternera e
cordero polo da casa, pero o porco sí que escapo dele. Xa non se cría porco como antes. Porco da casa son palabras maiores. Chourizos de porco da casa. Eso non hai máis nivel. Aquí no había probado el raso, que lo llaman ustedes raso. Me encantó. Ole. Me gusta mucho la cocina. Si son algo, son cociñeiro, é extraordinario, Non era de sal o vídeo, era de lombo, porque o lombo gusta, non é verdad? Claro. O lombo de porco, É o sal. É o sal. No, a ti sí, a ti sí. O lombo O sea, ao sal. de verdad vas a enterrar ese lombo De en verdad. sal. Mira, xa verás, é super Vas a facer enterrate en sal. Super sencillo. Xa verás. Buah, o sea, eu polo menos quero velo porque non sei se estará bo, pero o visual vai ser. Claro. Sí. Mira, primeiro vamos a facer unha cama de sal. Mira, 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 mira. Ai, Ana, Dios mío, que vai enterrar o lombo de porco en sal. Facemos unha cama, vale? Ai, Ana, que lle está facendo unha cama ao lombo de porco. Con sal. Ana, ven pa aquí. Ven pa aquí porque isto teño que ter alguén onde me agarrar, vale? Cando faga isto. Veña, por favor, ven aquí. Ven aquí. Ven aquí. Que leria ten. Ai, Dios, ti cociñaxe algunha vez así? Eu non. Verdad? verdad, É que nunca. esta xente de Silleda. Sí, sí. Para Verdad. ter cuidado de non E ti non manchar. crees que isto quedará moi salgado? No, non, vai creo que vai no. coller o sal Eu que creo que necesita, no. xa verás. Mira que color, verás como van Mira que deixar. maravilla de color. Polo menos é positiva, eh? Mira que maravilla de color, Parece Merchi. atún, parece Sí, atún. parece un atún, a verdad? sí. Atún vermello. Mira, e agora vamos Aí vai. Ahora a cubrir. cubrilo. Cubrímolo, sin miedo, Eso é como se fose... eu que Isto sei. é como enterrar un faraón. Isto vale para o peixe. Ah, é verdad, eu algunha vez comín peixe que me abriron así no medio Isto da vale sal, non? vale No para sal. carne Eu e po peixe sí peixe, que teño comido, pero Ah, carne vale, non. Claro, unha vale. dourada, unha lubina, Sí. isto vale. Sí, eso sí. Vale. Mira, Quédache por aquí E que se veña me sal. cae. No, se non hai problemas, hai sal, Sal hai. Será por sal, a fogo ten sal. Ainda te enterre ti en sal, Enterre ten sal. Pois eso, cubrimos, facemos unha boa capa de sal e agora o que temos que facer é humedecer esta sal. Non lle chegou. Non lle chegou. Poño unha pouca máis, por si acaso. Como humedecela? Mira, e agora humedecémolo un pouquiño. Pero por qué? Pa que? Pa que despois, cando se seque, nos quede compacto. Imos quitar unha tapa enteira. Xa verás. Unha chuladita, cañotas. Isto sí que ten razón, Ana. Queres probar o sal? É unha modernidade, isto. Pero Isto pode non- estar bo. Pode estar bo. Non, non é Eu digo modernidade, que o que pasa é que non é moita tradición por aquí facelo así, pero... Bueno, pero os pescados ao sal e todo Os eso son unha pescados, Despois o maravilla. porco mételo todo en sal. Claro, a parte a fúmala e outra parte poderá comer. O lacón todo en sal. Claro. É isto que metes no forno, entende? Isto metémolo no forno durante uns 40 minutos, porque esta é unha peza de uns 800 gramos, uns 40 minutos a 200 grados. 40 minutos, ah? A 200 grados. Vale, pois Que nos gusta máis pasado, dámoslle un poquinho máis. Que nos gusta máis cru, un poquinho menos. vámonos poñer cerimoniais, vale? Vale. Porque vamos meter o lombo de porco no forno. Ana, por favor. Dios. É máis sal que lombo. É máis sal que lombo, Vamos meter a eh? sal co lombo no forno. Eso. Por que la sal? É sal Vamos ou meter lombo? a sal no forno. Ao final vou liar. Ana, por favor, abro o forno, Ana. Abro o A ver. forno. 3, 2, 1. Adentro esa sal. Sí. Adentro esa sal, veña. Explotará como os flocos de millo. Non, espanta, non, sabe? Te imaginas? A ver que plato despois. E ahora ti xa nada, non? No, e agora vou rematar Vale. o meu salteado porque lle faltan os tomatitos. Pois veña. Vou nos ir abrindo e vou nos meter aí. Pois todo teu. Vamos con, Vale. vamos A ver con que Merchi. fai. Vamos A ver, con Merchi. Temos as patacas cocidas, A ver. entón imos cortalas pola metade. E o que imos facer é deixalas moi ricas salteándolas na tisola cun pouquiño de manteiga e un pouquiño máis de tromentelo, que están. Xa pensei que mo robaran. Non o dixaches poucas veces, como é? Tromente... No. Lo. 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 Ah, no. lo. Que desastre. Mira, non mo... Tromentelo. Tromentelo. Claro. Tromentelo. Pero en Budiño tamén se di así. Sí, bueno, eu ese galego si tal, pero Ah. se lle preguntas ao meu fillo, se Ai, che sí. dite galego, total. Pois vamos preguntar á xente da casa, porque A creo ver. que temos unha chamada. Pois, A ver si... Dille, Luis Miguel, hola, que tal? Boa tarde, dille así. Luis Miguel, boa tarde. Hola, boas tardes. Que tal, como está, Luis Miguel? De momento sentado. Non como a nós, que estamos aquí de pé traballando, verdad? Exactamente. Bueno, vamos a la pregunta. Como lle chamou Merchi ao tomiño? Dimo ben, Tromentelo. Correcto, 50 euros. 50 euros para Vilaboa, 50 euriños. Moi ben. Eres moito de lombo, tío, ou non? Sí, eu de Sí. todo eso. Sí, gustache. Sí, sí. Sin Moi ben, problema. pois tes que vir un día por aquí polo programa, vale? Vale. Veña, un bico xigantesco, graciñas por chamar. Gracias. Chao, chao.
Dixo ben, Tormentelo. Porque seguro que non era a primeira vez que o Varias veces dicía. se lle dixo, Sí, a verdad, non era difícil gañar os 50 euros, Non, verdad? eu penso que non. Ben, agora vexo que lle estás botando o Tormentelo. Sí. Por riba as patacas. Un poquinho de sal. A manteiga aquí todo desfeita, mira. Moi ben, cañotas, así me gusta. Manteiga, Ves? Sí que quere gañar, Ves? Ai, Dios mío. Xa verás que ricas quedan así as pataquiñas, porque vanse dourar un pouco, Eu e nunca coller o como. aroma do tomillo ou do tromentelo. Moi ben, moi ben. Moi ben, imos a Vamos. aí. Vale. Listo. Bueno, non ten mala pinta, No, Ahora a ver. salteamos un poquinho. Así. Que non te manchen, Mira os dous, saltead os dous a vez. Espera. Saltead os dous a vez. A ver. Espera, vamos a saltear os dous a vez. 3, 2, 1, salteamos. Mira. De verdad, Mira que tontos somos, de verdad, Estades me facendo un programa tan bonito que me estou emocionando. De verdad, sodes maravillosos. Voulle poñer a cara para que queden bonitas de verdade, a cara que está cortada para baixo, para que doure. Para que doure. Moi ben. Pois Ana, xa pouco che queda, Sí, Vouche pouco pedir me que queda. volvas aló Xa vou. e despois xa vas comer. Despois a comer. Veña. Moi ben. Moitas gracias, Ana. Nada. E mentres anda a carne no forno e está aquí coas pataquiñas Merchi, voulle contar a xente algo sobre o sal, porque antes falamos do lombo, pois agora imos co sal, porque boa parte do sal que consumimos non ven do mar, Non, ven das minas. E hainos de moitos tipos, cores, sabores, por todo o mundo. Co sal transformamos moitos alimentos e obtemos auténticas delicias. Os nosos lacóns ou as follas de bacallao deben o aspecto ese que teñen ao sabor do sal. A vida sería máis triste, verdad? Sen os mexillóns en salmoira ou as sardiñas lañadas, que nunca as probei, por certo. Ademais, este mineral serve para limpar estradas cando neva, sabedelo ben, e fabricar o xeo, cuidado. E mesmo era un medio de pago nos tempos de antes. O famoso salario ven daqueles tempos. E como do sal non temos festa, aproveitade, e ide visitar algunhas das antigas salinas que temos en Galicia, como as do Seixal, a Guarda ou Vigo. Fixadevos que bonito, Mira canto sal. Pouco sal hai aí aínda. Pouco sal me parece. Hoxe faría unha casa de sal, Xulio. Sí? Hoxe faría unha casa de sal. Xa estou moi salinizado eu. Ou un baño de sales tamén. Un baño de sales. Podíamos meter ahora... Un baño de sales, bañito, Estou me poñendo un pouco romántico mirando para ti. Sí. Joder, cañotas. Sí. É que... Sí, sabes que me pon tamén romántico? Estou casado, Sabes que me pon tamén romántico? O teu salteado. A ver, salao. A ver, como vas? Pues mira. Salteado. Pues mira, botei... Todos un par de salados os dous. Sí. Bueno, ¿quién da más? Venga, estamos. Salteei un poquinho de... O sea, estou salteando as verduras, botei un poquinho de tomillo, de tomillo e romeu. Oh, non sabes, non? E ahora un poquinho de perexel, vale? Buah, ten un aspecto maravilloso. Queres probar un poquinho? Sí. Que queres? Que peza queres? Un variado. Veña, así. va, rapidiño, dame unha ceno. Ai, sí. Cenoria, queres? Así. Así, que non con teño cabaciño. todavía, por favor, Xulio. A ver, coño, estou pinchando. Veña, Perdón. va. A ver, 3, queima, 2. Espera, sabes que podo facer? Que? Probalo, pero despois de publicidade. Ai. Que che parece? Isto é como na tele. Sí? E atención, señoras e señores, despois da publicidade, probo o que me deixe probar e imos sacar o sal ou o lombo. Xa non sei o que imos sacar, pero vai ser maravilloso. En 2 minutiños, non voltas co prato.
non sabedes na casa como cheira, De verdade que cheira increíble. Vamos alá, Xulio. Veña, dalle, abre. Cuidado con... ¡Epa! 40 minutos estivo, Sí. 40 minutos de televisión. 40 minutos... 40 minutos de realidade. De realidade. De realidade. Cuidado que pesa, que o sal... Oh! Mira como agreta. Atención, Bueno. Galicia, isto é lombo ao sal. Bueno, isto é importante, mira. Lombo ao sal. E xa que estamos, lanzamos a pregunta. Como cociñou Xulio o seu lombo? Ora xa vos ides vendo, vale? Ides vendo. Agora, veña, que se fai con este lombo ao sal, Xulio? Ahora imoslle quitar o sal. Vale. Pois veña, mira. Imoslle quitar o sal. Ves como agretou? Sí, sí, pois mira. Quer decir que o noso lombo... Está... Mira, Que chulo. Mira que chulada, Que chulo. Ahora que non este feito, imaginaste. No, ten que estar, Te quitámoslle... Ten que estar. As capas. Ten que estar. Ademais, ahora que xa marchou Marcial de vacacións, queda máis pa nós. Claro, que é moi... Marcial, entre nós, é un pouco chedoiro, que nunca... Sí, Marcial cómenos todo, entón é mellor non. Mira, claro. que chulo. Quitámoslle un poquinho de exceso que teña por aí. Dios, que pasada. Mira que chulada. Ya está. Ana, isto pinta ben, Ana? Eso pinta ben, sí. Verdad? Merchi, ti non mires, Merchi está nerviosa. Mira. Merchi está nerviosa. Eu estaría, Eu rematei. Pero todavía estes iso sin cortar. Estás nerviosa ou non? No. Non que va. Por que non miraste o corte da peza? Mira, aí vai. Vamos. Dalle? Fai unha tallada aí. Mira que jugosiño. Mira que jugosiño. Aí. Ahora cortámoslo finiño. Mira. Merchi. Non teño dúbidas, non te preocupes que non teño dúbidas. Merchi. Te noto temblar, Merchi. Toc. Son Xulio. Veño de novo por ti. Ana, ven aquí. Vente por aquí. Vente porque, mira, tens que ver estas lascas, A ver. Mira. Nin as lascas de parmesano teñen tan bo aspecto. Mira, pai. Que maravilla. Mira, pai, Mira que jugosiño. Merchi, mira que jugosiño, Que quedou moi ben, o meu, jolín, linda. Está nervioso, verdad? Sí. Está moi ben. Eso é unha maravilla. Que pintaza, Ahora vamos a poñer unha poquinha verdura. Vale, pois, mira, vai en plata, que despois vamos ir ver o de Merchi, porque Merchi está xa un pouco celoso. Sí. Que non. Tes ciúmes, como se diría en galego normativo. Estou moi contenta de como quedou o meu lombo. Mentira. A mí non me engañas. Mira que verduriñas. Mira, Merchi, mira que verduriñas, Merchi. Mira, Merchi. Eu veño a ganar. Normal, hombre, Merchi tamén. Veño a ganar, pero casi nunca me sale ben. A ver, hoxe. Entón, como casi nunca me sale ben, disfruto igual. Bueno, pois eso... A este tipo non se lle pode deixar ganar porque se ve moi arriba. Lo llevas tú, pasa que se ve moi arriba. No, lévalo ti, que soy cociñeiro, son un presentador. Espera, que vou ver antes o de Merchi. Vente, Ana, vente. Vente, a ver. Mira, fixen unha salsiña coa ceboliña, co viño, co caldo, o tromentelo, con todo iso. Está comendo orellas, sabes? Ela está aí tal, moi tal, vale. Que non. Que máis? Entón batino todo pola cola batidora e a salsiña que lle puxen por riba, coas patacas, pasadas coa manteiga. Aí se espataca. Ai, as patacas. A recende, verdad? Ai, as patacas. A mantequilla. Claro, a manteiga, claro, ela colle e di, veña, ala. A ver, Xulio, pon por aquí, anda. Voy. Podo xa? Tes un sitio aí. Merchi guisou e Xulio fixo ao forno. Chegou o teu momento, Ana. A ver, pois agora probar. Sí, hombre. Ponte por aquí, por favor, pasa. Aquí, donde o cubo amarelo dos probadores. Moi ben. Bueno, tes por aquí xa os cubertos. Vou probar primeiro de Merchi. Primeiro de Merchi? Sí. Vale. A ver. Eu voume poñer aquí cos dous cociñeiros, que están un pouco tensos. Como cociñou Xulio o seu lombo? 50 euros en xogo. A ver, Ana, que? Vou probar a patata. Vas probar a patata? A patata puntuaba tamén. Home, claro. A tua guarnición non puntúa. Eu, non sei, Bueno. non falamos de pataca. Temos chamada, creo que hai alguén que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Pilar de Santiago, se non me equivoco. Sí, Que tal, como estás? moi ben. A ver, creo que non quedou moi claro, pero voucho repetir por si acaso. Como cociñou Xulio o seu lombo? No, pensou ben,
Pensa ben, non te vais a equivocar, vale? Pensa ben, Pilar. Pois cociño no forno o sal. Moi ben, 50 euros. 50 euros que van para Santiago de Compostela, para a capital. Bueno, tens que vir un día ao programa, Vale, moi ben. Vente un día ao programa e se queres deixámosche cociñar con sal. Vale? Moi ben. Non hai problema. Un bico xigantesco. Veña. Venga, outro, gracias. Gracias por vernos. Chao, chao. Chao. Ana, ti xa... Vou probar, No, ti... o meu. Ti, o teu. A que viu aquí? Aí está. A ver. Bueno, Primeiro dime máis ou menos as impresións, así, dime. os dous están riquísimos, Vale. moi ricos. Algo levamos xa. Bueno, algo levado... Espera, Sí, espera, É que te vexo un pouco... Verdad? Ai, espera, Decidirse é complicado, Déxeme collerlle esas mans. porque están os dous moi ricos, pero bueno, eu como... Ana de Budiño. Sí. Espera. Ana de Budiño. Calquera deles... Calquera deles está bo. Están os dous moi ricos. Pero Ana de Budiño, na súa cara véselle que xa ten unha decisión tomada. A que sí? Sí, é conocer máis. Eu creo que sí, pero igual me sorprendes. Ana de Budiño, que veu hoxe o a voltas co prato, cree que o mellor prato é o de... O de Julio. Xulio! Que é máis moderno como eu. Outro día máis! Eu teño moi probado. Parecido, non? O sea, escoita. Pero me gustou moito, sí, a verdad. Trouxeches Sí. un remolque de sal e gañaches. Pero quedou aí, Increíble, Gracias. Increíble. Quedou aí, o Está sal, rico. hombre. O de Merche tamén está moi A ver, rico. por que estaba tan bo con tanta sal que levaba? Sí, Ah, pero que non na está cena. salado. No, que va. Pues, no. No, para nada. Incrédulo, que te lo crees todo. No, eu Nada. fiábame de ti, o que pasa que me gusta meter emoción. Proba, Vai que está probando, moi Merche, ti vai probando, sí. Bueno, Ana, moitísimas gracias por vir, Nada, gracias De verdad. a vos por invitarme. Un placer terte con nós aquí. Moi ben. Pasáchelo ben? Encantada, sí, Pasáchelo moi ben? ben, moi ben. Moitas gracias ao público tamén por estar aquí. Un aplauso para vos, que o merecedes. Señores, o Can anda aí verán vai se encher de festa a próxima semana, Teremos a festa hortera de Porto do Son, o desembarco vikingo de Catoira. Iremos tamén de ruta en autocaravana con Voltamontana. E ollo, porque virá un mentalista que vai hipnotizar a alguén de nós. A min dame un pouco de medo, A quen lle tocará? Descubrilémolo a próxima semana e ademais sabedes que temos a un maravilloso presentador que vai estar con nós, Juan Fuentes. Así que a semana que ven, todo o mundo na Televisión de Galicia, no Quen anda aí, no A Voltas co Prato. Moitas gracias por estar aquí. Un bico enorme e vamos comer, veña, vamos comer. Vente, a comer.